La vida en aquella época era de grandes necesidades. Dende neno xa el decía que creceu con esa necesidade de pintar. Se eu estou na academia, ao final o mellor pintaría como todos. E que o mellor non tiña a oportunidade de encontrar o seu propio camiño. Tiene un estilo personal, ¿no? Su visión del paisaje lo que quería era mostrar lo que él sentía cuando veía un paisaje. Crea pues unos paisajes luminosos espectaculares. E poder con espátula non crear todas estas obras é algo espectacular. Pepe, meu pai, era tan especial que cando ti viñas a casa te recibía cunha sonrisa que parecía que solo te estaba esperando a ti. Sí, él ya dibujaba de niño, ya dibujaba muy bien. Hacía dibujos, dibujaba muy bien. Y después yo creo que empezó muy joven. Me acuerdo en el primer cuadro que pintó. Y tendría 14 o 15 años cuando empezó a pintar. Sempre que conta algo da pintura, sei que dende neno xa el decía que creceu con esa necesidade de pintar. Entón, se fixaba na xente que pintaba. Contábame que as primeiras pinturas que el tuvo as recibiu de Federico Rivas, non? Federico Rivas veraneaba xusto enfrente da casa familiar. Debía ser xa consciente de que ese rapaz pintaba porque lle regalou unhas pinturas. Soubo que Lugrís estaba a pintar dentro da conserveira uns encargos que lle fixeran os Masó para decorar con grandes telas a comedor das empregadas. El esperábao para ir ali a ver o que estaba a facer. Entón, está vendo como pinta, como fai as preparacións, e queda impactado porque lle gusta moitísimo, non? Xa entón, Lugrís tiña unhas habilidades que deixaron abrallado a Otero Baena, porque estaba sin boceto, sin facer un estudio previo do que iba a pintar. Empeza a traballar na Caixa de Aforros. E cando xa empeza a expoñer en esas exposicións que había conxuntas no casino, empeza a expoñer, non? É un crítico de arte e profesor de dibuixo, Ramón Peña, o que se fixa en el é o seu descubridor, non? O que anima a presentarse ás pensións, que eran as que realmente a única opción que tiñan nese momento os artistas para poder salir a estudiar fora. Otero Baena, que tuvo la beca en 1952, una beca que por desgracia no pudo tener más años porque cuando él se va a Madrid había pedido una excedencia en su trabajo aquí en Bueu y le dicen que no le amplían la excedencia, que se tiene que volver, ¿no? Non tiña esa amargura por volver, porque él me decía a mí, se eu estou na academia, ao final o mellor pintaría como todos. Ya a partir de aí sempre pintó. Cando nós éramos nenos e andábamos pola casa e tal, non deixaba, non, el necesitaba total intimidade, entón non recordamos miralo pintar. Este salón estaba pechado sempre cando pintaba, estaba pechado con chave.
El, a primeira exposición que fai, creo que leva moi boa crítica, e entón tira por aí, pero despois hai algunhas nas que non ten boa crítica e di como que é un pintor como repetitivo, que tal, entón el empeza a variar, a buscar o seu estilo propio, non? Pues eso, pues es su capacidad para interpretar las cosas sin que nadie se lo explicara. Que en realidade é autodidacta, o talento xa tiña. O que pasa que el tamén lía moito, estaba suscrito a un montón de revistas de arte. Un pintor que desarrolla un estilo muy personal, que eso es importante, porque copiar es muy fácil. Los verdaderos artistas son los que tienen un estilo personal. Tú ves un cuadro de Tera Baena y no estás viendo un cuadro de otro pintor, es más, lo identificas, aunque no esté firmado. Un estilo personal basado en una visión que él tenía muy personal de mostrar y de expresar el paisaje, que no era el paisaje costumbrista, el paisaje figurativo, el paisaje académico, ¿no? Digamos lo que hacían muchos artistas que no pasaron a la historia del arte. Se basa sobre todo na textura e sobre todo a luz. É un pintor onde compón en función da luz e das sombras, non? E crea pois, unos paisaxes luminosos espectaculares, onde parece que a naturaleza se reflexa en función do que como capta ou reflexa a luz, non? Non encontraba a cor que quería expresar na obra. Entón, eso o descubriu coa espátula. Sabes? Ele empezou a experimentar e cada vez a intentar facelo mellor e ao final el xa se recoñecía como un experto mesmo na técnica da espátula. Ao final da súa vida eu creo que era como unha extensión das súas mans. El, os seus cuadros nunca os dá por rematados. Podemos ter un cuadro dun árbol que él decía que estaba vivo coas 4 estacións. Entonces empezaba o mellor empezando a pintalo en otoño, cando non ten follas, pero despois, si podías ver aquí ese cuadro o mellor xa en primavera, ao mellor xa tiña algunha folla máis, sabes? Iba como enchendo o cuadro. Quería era mostrar el paisaje que le era cercano, ¿no? Tanto el paisaje de los bosques como el mar. El mar sentía una gran pasión por el mar y por las escenas de mar. Digo, as cores que utiliza, non? Que son impresionantes, que decir, o vemos aquí nesta sala, non? É dicir, é algo que realmente poder con espátula non crear todas estas obras é algo espectacular. Os trazos non das súas obras é algo que si chama poderosamente a atención, non? Os últimos anos da súa vida non pintaba, porque el tiña que estar con moita serenidade para pintar. El sempre acompañou a miña nai en toda a vida, entón miña nai xa empeorou en salud antes que a él, entón meu pai sempre estaba ao lado da miña nai, sempre acompañando. O recoñecemento máis importante que pode ter unha persoa pois é dos seus veciños e das súas veciñas, non? Temos o deber de utilizar para que tamén se recoñeza en este caso que hai persoas que protagonizaron desde diferentes ámbitos das súas vidas un papel moi importante na sociedade que construímos cada día, non? Pois os veciños e veciñas dun concello. Os precursores pois sempre son unha guía pois para os que chegan despois.
os proxectos máis fermosos, os máis exitosos, son os que realmente se comparten. Neste caso non é un proxecto só da institución municipal, senón que tamén aí forma parte, a parte esencial realmente a familia, o Concello que fai, é ser pois, un instrumento tamén para que este proxecto que de alguna forma representa a PP, realmente teña pois, esa divulgación, ese coñecemento realmente que se merece. Unha das primeiras accións para o recoñecemento da figura de Otero Baena foi o poñer a placa homenaxe na porta na fachada da casa na que viviu tantos anos e na que tiña o seu estudio. Que sexa unha figura que siga estando presente no público e en ese aspecto que mellor maneira que cun certame bianual que lle dá pois esa pegada e esa presenza durante os próximos anos. É un certamen para artistas noveis que o que pretende dar a coñecer, por un lado, a figura de Otero Baena, pero que sexa unha axuda para todo talento novel. Eu creo que é importante que hoxe acudades a chamada deste primeiro certame de pintura para artistas noveis Otero Baena. Preto de 60 obras, das que se seleccionaron 13 finalistas que forman parte desta colección. Que se convirta co paso dos anos nun referente. O que creo é que vai a poñer en valor a obra de Otero Baena, non só que se recoñeza, que se coñeza tamén, e a ver se tamén podemos recuperar moita desa obra. Para mí como alcalde pois é todo un orgullo, ¿no? Poder participar, poder asistir dun acto como Deus, un acto tan importante donde recordamos a unha persoa de Bueu, a unha ilustre persoa de Bueu con diferentes facetas na súa vida, que vaya tamén por diante o agradecemento a PP, porque grazas a él podemos estar aquí compartindo este momento tan fermoso. Foron máis de 1000 persoas nas que durante todo este mes viñeron á sala. Por lo menos neste primeiro certamen o que queríamos é non só facer unha mostra de pintura, sino tamén que a xente tuvera a inquedanza de saber quen era o que poñía nome a este certamen. Moitas gracias por seguir con nós neste proceso, de verdad que sí. Moitas gracias. Antonio Bahía, coa obra Sobrevoo, e a él. Para mim é muito importante este prémio, sinceramente, reconhecerem assim o meu trabalho, eu fico muito agradecido. Tenham muito sucesso e continuem, isto que se torne uma coisa maior e com muito sucesso, sinceramente. Muito obrigado. Eu creo que hoxe podo afirmar que realmente este proxecto foi un éxito, que teñamos presente sempre nas nosas vidas a cultura, e creo que é algo non solamente do que nos temos que seguir sentindo orgullosos, sino que realmente ese bálsamo que necesitamos tamén. Moitas grazas a todas e a todos.